Esta é a cova Casa da Xoana, tamén chamada Reverte Demos. Este era un lugar máxico no Monte do Pindo. A xente do contorno acudía aquí a facer pues, a sacar o aire ou incluso a facer curacións de piel. Bueno, tamén se conta que no solsticio de verán o demo en forma de macho cabrío acudía aquí a cova Casa da Xoana e reuníase con todas as bruxas, con todas as megas da comarca. Ali facían as súas aquelarres e despois saían todas nas súas vasoiras boiando, iban boiando hasta o chan de hasta as lamas, e ali nas lamas, pois cada unha marchaba para o seu lugar. Que non sei que me liei. E a águia e tal. Bueno, tamén se conta unha lenda que a esta cova chamanlle cova Casa da Xoana, porque aquí, no alto da cova, no Pico Laxiña, vivía unha águia real, aí a subor dos anos 50, principios dos 50. Entonces que como as águias eran os enemigos naturais dos pastores, porque aquí había moita cabra neste monte, e como lle comían as crías das cabras, entonces os pastores xuntáronse, a última águia, que era a Xoana, viñeron hasta aquí e matárona, cando estaba no niño.